Bo día, boa tarde, boa noite, cando sexa que me estades escoitando, rapaces, rapazas. Hoxe imos seguir co noso particular percorrido histórico, adentrándonos xa no século XIX coa crise da monarquía borbónica e a Guerra da Independencia, unha historia de película na que temos a traizón, un pobo levantado en armas e un rei ao que non quería ninguén. Que imos ver concretamente? En primeiro lugar, retomaremos a crise da monarquía borbónica, que vai dar lugar á súa caída e a chegada dun novo rei, Xosé I, irmán de Napoleón Bonaparte, que non vai ser querido por ninguén. E iso vaise mostrar cando o pobo español se levanta en armas na Guerra de Independencia. E de aí veñen todos eses memes lixeiramente xenófobos contra os franceses. Quenes son os protagonistas? Teóricamente, estos tres. Carlos IV, o rei, que como vedes non está no centro, pois a que mandaba era a súa muller María Luisa, e o príncipe Fernando, o futuro Fernando VII. Pero realmente os que mandaban eran outros. En primeiro lugar, á esquerda temos a Manuel Godoy, que era o chico para todo da monarquía borbónica. Era o que tiña todo o poder real, era o que aplicaba, o que tomaba todas as decisións. Pero vai a ser moi odiado, e diso se van a aproveitar Xosé I e, sobre todo, o seu irmán Napoleón Bonaparte, que son os que van a controlar todo o que está a pasar. Como chegamos a esta situación? En primeiro lugar, había problemas internos pola gran oposición a Godoy, ademais dunha crise económica profunda, e en segundo lugar, en política exterior, España quedara subordinada aos franceses e, polo tanto, viuse inmersa en todas esas guerras que tiveron os franceses cos británicos. Pero a situación comeza a estalar a finais de 1807, cando Napoleón e Godoy, aínda que realmente o que firma é Carlos IV, asinan o Tratado de Fontainebleau polo cal se deixa a Napoleón introducir as tropas francesas para atacar Portugal, aliado británico. Que se leva Godoy, que era o que mandaba realmente en España, a cambio? Pois os territorios en Portugal. Pero a desconfianza de Godoy cara a Napoleón a partir de 1808 vai levar a que traslade os reis a Aranjuez, fora de Madrid, coa idea de trasladalos cara ao sur, e iso vai a ser aproveitado polas clases dominantes para levar a cabo o motín de Aranjuez, polo cal impulsaron ao pobo desa vila cun fermoso palacio a levantarse contra os monarcas. Carlos IV viuse obrigado a abdicar, Godoy acabou no cárcere, aínda que intentou fuxir, e Fernando foi coroado por rei. Pero que fixo Carlos IV aos poucos días, como imos ver nesta carta? Pois pedirlle axuda a quen realmente mandaba, que era Napoleón. E que vai facer Napoleón? Reunir a pai e a fillo en Bayona, na fronteira francesa con Euskadi, para obrigalos ou invitalos a ceder as súas coroas a Napoleón. E que vai facer Napoleón? Darlle a coroa a principios de xuño de 1808 ao seu irmán Xosé I. Que vai intentar facer Xosé I aquí en España? Pois un sistema a medio camiño entre o antigo réxime e o liberalismo, vale? E isto vaino facer nunha carta outorgada pola cal outorga unha serie de novidades, como as que vemos nos artigos 96, 97, 117 e 140, que son propias do liberalismo, como podemos ver a independencia do poder xudicial ou a igualdade a nivel contributiva, pero mantense trazos tradicionais como a relixión católica, unhas xuntas divididas nos 3 estamentos e a necesidade de ser propietarios, é dicir, que a participación política seguía a estar limitada. Pero o pobo español, xa antes de que chegara Xosé Bonaparte, aquí levantárase dende Madrid nos sucesos do 2 e do 3 de maio, representados polo gran cronista desta época, que é Goya. Esa rebelión en Madrid rematou mal, pero estenderíase ao resto de España e vai dar lugar ao que se chama a Guerra de Independencia, vale? Ou Guerra contra o francés, que ten tres fases moi ben marcadas. Quenes son aquí os que se enfrontan? Os patriotas, que era a maioría do pobo español, aliados cos británicos contra o exército napoleónico e esa pequena minoría que apoiaba a Napoleón chamados afrancesados. Nunha primeira fase, os rebeldes conseguiron conter o avance das tropas francesas, que xa empezaran antes da propia rebelión de maio a
dirixirse a outros sitios que nada tiñan que ver con Portugal, pero a partir de 1808 chegou Napoleón a España e os franceses controlaron casi todo o territorio. E só sería a partir de 1812, cos problemas que ten Napoleón en Rusia, cando as tropas dos patriotas, a través da súa guerra de guerrillas e as batallas gañadas polos británicos, van a acabar expulsando os franceses a finais de, en marzo de 1814. E Napoleón véselle obrigado a ceder o trono a Fernando VII. Foi unha guerra moi virulenta, de novo representada con toda a crueza por Goya nos seus gravados titulados Os desastres da guerra. Que vimos neste vídeo? Pois vimos unha monarquía que entra en crise, un político militar poderoso como Napoleón, francés, que aproveita esta situación e consigue controlar España, e como o pobo español se resistiu a eses intentos de Napoleón. Que veremos próximamente? Pois, mentras tanto, en Cádiz, alí un dos poucos territorios que non foron controlados por Napoleón, temos a primeira Constitución española e a primeira Revolución Liberal, pero a volta de Fernando VII en marzo de 1814 vai ser a volta do mesmo, do antigo réxime. Moitas grazas pola vosa atención, non vos esquezades de facer ese cuestionario e se tedes calquera dúbida, xa sabedes as canles de sempre. Moitas gracias, boa noite, boa tarde ou bo día.